O Centro Cultural Marcos Valcárcel acolleu hoxe a presentación do libro A Virxe do Cristal, Lenda, Roubo, Asasinato. Unha publicación colectiva que reivindica a memoria histórica, a identidade cultural e o valor simbólico dun dos elementos patrimoniais máis singulares da provincia de Ourense. Unha empresa que se levou a cabo cun grandísimo éxito, algún do cual, algunha mostra temos aquí, pero sobre todo creo que nun día ás 12 da mañá estar aquí tantas persoas relevantes, tantas persoas simplemente interesadas, atentas nun acto como este, pois demostra que estabas no certo, demostras que esa unión en torno á Virxe e en torno a Don Adolfo era real e, por lo tanto, eu creo que isto nos debe enorgullecer, a ti en primeiro lugar como promotor, pero a todos. A obra nace como resposta cultural aos feitos que marcaron profundamente a comunidade tralo asesinato do párroco Adolfo Enríquez e o roubo da histórica imaxe. Acontecementos que deixaron unha fonda pegada social e emocional. Gracias á súa ilusión, á súa idea e á súa perseverancia, que todos sabemos que é moi perseverante cando se empeña en facer algo, pero logrou que todos vos, que todos ustedes, pois participaran a esa obra común que foi a de reunir tantas figuras, tantas imaxes, tanta poesía arredor da queridísima Virxe do Cristal. Unha Virxe do Cristal ao que estou seguro que José Manuel nunca quixo sustituíla por esta exposición, por todas estas obras, pero sí fixo e conseguiu, ou quixo e conseguiu, pois que sea un recordatorio constante, permanente, da Virxe do Cristal que nos falta en Vilanova, en Celanova, desde o ano 2015. O libro reúne creacións literarias e artísticas de máis de 50 autores e artistas, converténdose nun testemunho colectivo que contribúe a manter viva esta tradición e o seu valor simbólico. Agora, ás portas, diríamos, do 11º aniversario do pasamento e do mesmo roubo, pois cabe unha segunda aldrabada, un segundo chamamento que se anticipou un pouco tamén o alcalde de Celanova. O sea, quere dicir, de que isto non quede no esquecemento. O sea, as forzas de seguridade e a Administración de Xustiza teñen que dar unha resposta clara nunha que era das consideradas cidades máis seguras de España. Entón, bueno, pues que se poñan á altura do que digan as estadísticas e que este é un caso dos que ten que estar encima da mesa que habería que resolver. O que din é que solamente basta un dato policial, un dato das forzas de seguridade para reabrir. Isto está sin resolver. Isto non deixa de ser un acto tamén reivindicativo para esa injustiza que foi matar a un home bo que lle chamaba ao pobo, a xente, ademais abrazado por todo o panorama político. A presentación iniciouse con a actuación musical de María Doceo, quen interpretou unha peza composta por Armando González, inspirada nesta emblemática figura. Nun acto no que tamén se realizou a cesión simbólica de obras por parte dos escultores participantes. A Virxe volveu marchar, contan que no temporal